Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu. Hoxe celebrouse a xuntanza da Hospitalidade de Lourdes en Chantada. Os actos comenzaron ás 6 da tarde cunha charla impartida polo párroco chantadino Pejerto Torres, baixo o título A vida en contraste ca dor e a enfermidade. Antes da mesma falamos co conciliario da Hospitalidade, que se amosou moi contento de estar un ano máis na Vila do Asma. Vir a Chantada sempre é agradable, sempre vimos por esas fechas, ao redor da festa da Nuestra Señora de Lourdes, temos aquí sempre unha reunión de todos os veciños que foron a Lourdes, que son máis de 400 persoas. Tamén falamos, como non, da Virxe de Lourdes, unha das referencias religiosas por excelencia e que conta con millóns de devotos. Moitos devotos porque o que vai a Lourdes unha vez, despois van moitas veces, porque non son solamente 400 persoas, senón que hai algunhas persoas que foron pois 10 ou 15 ou 20 veces neste tempo. Falamos do tema que tratou a charla, xa que a Hospitalidade de Lourdes caracterízase principalmente pola axuda aos enfermos. A Hospitalidade de Lourdes, a característica típica de él é especialmente a atención aos enfermos, porque nós non solamente levamos enfermos a Lourdes, senón que despois durante o ano procuramos estar en contacto con eles, chamándoos por teléfono, visitándoos e atendéndoos dentro das nosas posibilidades, desde un punto de vista espiritual, pero tamén desde todos os puntos de vista de familia e incluso materialmente se é necesario en algunhas ocasións. Para superar a enfermidade e a dor, a medicina é fundamental, pero tamén é importante como se enfronta un a ela, para poder levala o mellor posible e no mellor dos casos superala. A medicina é fundamental, pero tamén é fundamental, diríamos, a salud, porque a enfermedade pódese vivir sanamente ou enfermizamente. É dicir, hai moitas persoas que están sanas e, sin embargo, están vivindo a salud enferma. E, sin embargo, hai moitas persoas que están enfermas e viven a saúde sanamente. Entón, é moi importante vivir a enfermedade e a saúde, vivila sempre sanamente. En que pode influir a fe na hora de poder sobrepoñerse a unha enfermedade? Bueno, o noso ser non está composto solamente de corpo, senón que está tamén composto de espírito. Entonces, o ánimo, a alegría, o gozo, a compañía, as cousas que nos rodean, etc., que dúbida axudan moito a vivir dunha forma mellor ou dunha forma peor, está claro. Os actos continuaron ca representación dunha obra de teatro, a celebración dunha misa e a cea de confraternidade. Na xuntanza tamén se presentou a 27ª Peregrinación Diocesana de Lugo a Lourdes, unha viaxe que se celebrará do 1 ao 5 de xullo. E tamén de oración, e por iso, como non, empezamos esta reunión rezando.